Música, recreacións e moita historia confluíron onte no castro de San Cibrán de Las, onde tivo lugar a segunda festa galaica organizada polo Concello de San Amaro e da Artrela Teatro, coa colaboración da Deputación de Ourense, Xunta de Galicia, TIR, Nanong, Terra Cópora e os amigos do Entroido Ribeirao. O rito iniciático abriu a programación da xornada de onte desde a mañá ata a noite, sucedéndose as recreacións históricas con boda castrexa incluída. A cerimonia foi unha das novidades desta segunda edición, na que tamén houbo danza, exhibicións, combates e, sobre todo, moita festa. Unha posta en escena donde non fallou o xantar de confraternización que levou ata xacemento a numerosos veciños e visitantes interesados en participar na celebración sobre a época do maior esplendor da cidade. Os integrantes do grupo de animación galego-medieval achegados desde Santiago de Compostela foron os encargados de poñer a banda sonora unha xornada onde houbo diferentes demostracións e obradoiros, tanto para nenos como para maiores, xoiería, elaboracións de réplicas de coitelos ou machadas, calzado, téxtil ou útiles de cociña en madeira, entre outros. O broche de ouro da devandita xornada antes da chegada da danza cerimonial dos druidas no Solpor puxo ao arqueólogo, antropólogo e escritor Felipe Senén, encargado de guiar a visita polo xacemento.